Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos. No tema que estamos tratando agora mesmo, a efectividade da Xunta deixou moito que desexar, non? Non foi capaz de dar resposta a este grave necesidade da sociedade, non? Un gran problema estructural. Sí que se amosou moita publicidade e moito boom, mas non, todavía non hai unha solución convincente. Non se evitou que no ano 2015 se practicaran 2.432 lanzamentos, que prácticamente 7 familias cada día perdían as súas vivendas, pese a que descenderon as execucións hipotecarias como os desafiuzamentos, non? Dos datos que aportaba o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza a través do Servicio de Estadística do Consello Xeral do Poder Judicial. Dende o 2008 producíronse 16.000 execucións hipotecarias nas 4 provincias galegas. Os realoxos por execución hipotecaria foron 43, non? No pasado ano, e houbo 167 adxudicacións directas de vivenda a familias en situación de grande dificultade. A maioría dos desafiuzamentos practicados no ano 2005 foron consecuencia de procedimentos derivados da Lei de Arrendamentos Urbanos por impago do aluguer. Foron en concreto 1.507, foron 800 estiveron relacionados con execucións hipotecarias e outros 225 por outras causas. A Xunta, dende o ano 2012, presume que ten 12 medidas, que xa nos comentaron no pleno anterior, para evitar e paliar os desafiuzamentos hipotecarios ou por impago do aluguer. Mas estas cifras falan por si mesmas. E aquí, é igual que no resto do Estado, hai un insuficiente stock de vivendas de aluguer social, que non supera o conxunto do Estado en 2%, moi por debaixo da media da Unión Europea, que se atopa nun 9%. Isto exixe un xiro na política da vivenda de 180 grados, un xiro que ten que comezar xa. Esta carencia de efecto é causa dun desenvolvemento socioeconómico inferior e moi desigual, se comparamos coa importancia que si adquire o aluguer social en outros sistemas residenciais en estados, por exemplo, da Unión Europea, que son máis desenvoltos e menos desiguais. Falemos de Finlandia, un 16%, de Francia, un 17%, do Reino Unido, un 18%, de Austria, un 25%, un 23%. A mobilización das vivendas baleiras cara ao aluguer social emerxe como unha das políticas de vivenda que precisa con moita urxencia a sociedade e o medio ambiente. E se falamos do presente, e se falamos da actualidade, unha das medidas estrela é o famoso bono alugueiro, axudas dese programa que se destinan a atender de carácter urxente as unidades de convivencia afectadas por un procedimento de desafiuzamento por falta de pago das rendas da súa vivenda habitual, posibilitando acceso a un novo contrato de aluguer ou incluso evitando o propio lanzamento da vivenda. Aquí tamén hai que decir que se benefician outra serie de colectivos, non, para esta axuda. Mas esta axuda ten unhas cantas trampas, non? Porque é bastante restrictiva. De feito, só se dá unha axuda de 12 meses que se pode prolongar outro ano máis, de 150 euros, ou se dá unha cantidade maior cando hai que facer un único pago, ou se hai que pagar, se non se cambia de vivenda, pues atender a recibos pendentes. Os compromisos de gasto que asuma a Xunta no bono social de aluguer son moi poucos. Falamos este ano de 1,4 millóns de euros, no vindeiro ano de 1,6 e no 2018 de só 1 millón. É dicir, é moi ridícula a cantidade. Este ano, que sí que entra en vigor o decreto polo que se regula o censo de vivendas baleiras, donde a inscripción no censo será obligatorio para todos os inmobles desocupados que formen parte de edificios de tipoloxía residencial colectiva ou de complexos inmobiliarios situados en concellos de máis de 100.000 habitantes, sempre que sexan propiedade de entidades de crédito, das filias inmobiliarias, entidades de xestión de activos, incluídos os procedentes de reestructuración bancaria, para ser empregado na planificación en políticas sociais. É importante que esas vivendas que achega o Xarez co objetivo de reforzar a atención ás necesidades sociais relacionadas coa vivenda e o seu compromiso de priorizar as zonas nas que se detectou unha maior necesidade para a progresiva cesión de vivendas baleiras á Xunta co fin de destinar a alugueres sociais. E é importante, sobre todo, porque hai que reforzar os lugares onde existe unha maior demanda social acreditada. Si sabemos, bueno, que no propio censo tamén se poden inscribir vivendas de particulares, de concellos ou de outras persoas xurídicas. Consideramos que, aparte das axudas, que de momento son moi escasas, está fallando tamén a comunicación. Entendemos que debe haber un traballo conxunto e coordinado dende a Xunta, cara o FEGAM, o Poder Judicial, as entes sociais, asociacións e outros colectivos sociais relacionados con este tema, porque é un grave problema. Moi grave.
E tamén nos remitimos a exemplos que funcionan, porque, por exemplo, do famoso bono aluguer si se sabe e a Xunta ten constancia de que non chega a todos os colectivos sociais. Isto, de feito, é unha das grandes demandas das asociacións que se dedican aos desafiuzamentos. E, bueno, comentar tamén outras medidas que tomaron grandes cidades, non, como os protocolos de actuación para os servicios sociais se sean informados en casos de especial vulnerabilidade antes da execución dos propios alzamentos da vivenda. Imos aprobar esta moción porque entendemos que os puntos que se tratan son imprescindibles e, bueno, hai que empezar a traballarse, porque estamos falando dun gran problema estructural que non é único, desgraciadamente, ante a crise na que vivimos, o paro e as condicións laborais precarias. Moitas gracias. Gracias, señora Fernández. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Pombo.